colonial o, digamos, tardoimperialista, si podemos, o neoimperialista, por todo tipo de vulneracións que, pues, fan que esas persoas decidan emprender unha viaxe cara a Europa. E por iso mesmo traemos hoxe unha iniciativa nun contexto que sabemos ben que é un contexto en que fenecen ou falecen, máis ben, os valores que creíamos que podíamos inculcaros da razón ilustrada, os valores onde o medo non sexa a ameaza máis grande, e hoxe sabemos, despois do acontecido onte en Bruxelas, que o medo pode ser a ameaza e que faga que as decisións políticas que se adopten se deixen levar por unha situación de medo, por unha situación de ameaza, por unha situación de visceralidade. E agardemos que non sexa o caso, é dicir, todo o que está acontecendo, está convertendo, non? Os titulares hoxe falaban, Europa se desangra. E é certo, é dicir, o século XX acabou bañado en sangue, o século XXI parece que segue co mesmo baño de sangue. E por iso é importante non caer nesa visceralidade en materia política e pensar que o exercicio de solidaridade tamén é un exercicio de humildade, non? E por iso, nun contexto en que o Tratado da Unión Europea-Turquía pois, favorece o que favorece, que é que os dereitos das persoas sexan considerados totalmente secundarios ou prescindibles ante outros aspectos e que se mercadee con iso, pois a nosa iniciativa ten moito que ver con ese aspecto, porque fala da política que mantén o Estado español en materia de asilo e entra en perfecta sinonimia coa filosofía que nos denominamos inhumana ou antimigrante, que fai que se a, que é a que impermeabiliza ou quere impermeabilizar as fronteiras europeas tanto no sur como no leste, e que provoca, como dicía, que as persoas arrisquen de forma constante, inda hoxe, onte, bueno, hoxe coñecíase hoxe, pero no campo, improvisado campo concentracionario de Idomeni, pois había migrantes que se estaban plantando lume o bonzo para reclamar unha solución ante a súa desesperación, que non é outra que sair dese campo concentracionario improvisado onde levan 22, 23 días e están totalmente desesperados nese tránsito, parados en un tránsito que pode facer que volvan a Turquía e logo sabemos que van intentar volver a Europa como sexa. E, polo tanto, evitar iso é fundamental, evitar esas mortes. CEAR decía no 2014 que no mar Mediterráneo morreran 3.419 persoas. España, o Estado español, só acolle o 1%, o 0,95% das solicitudes de asilo que se dan na Unión Europea. Só o 0,95%. Iso demostra algo. E ademais estánse producindo, e non o di AGE, sino que o din organizacións como CEAR ou organizacións como ACNUR, graves fallos no procedemento. Prodúcese unha acelerada denegación da protección ás persoas que solicitan o asilo nos postos de fronteira e nos CIEs. E solicitaban o urxente cambio radical en políticas europeas, incluídas as de España, para priorizar os dereitos das persoas refugiadas e migrantes, enfrontar de forma colectiva e solidaria as causas e consecuencias do seu desprazamento forzado e garantir, por riba de todo, o acceso á protección internacional a través de vías legais seguras, con asistencia xurídica e un sistema de acollida digno. Nós cremos que isto é unha demanda lógica, unha demanda humana, unha demanda ética, e que por necesita do noso apoio. No Estado español, o 2009, aprobouse a Lei 12/2009 do 30 de outubro que regula o dereito de asilo e a protección subsidiaria, non? E despois de 5 anos, aínda non se aprobou o regulamento que debe desenvolvela. Un regulamento, hai que dicilo, que foi traballado, que existe, que foi traballado coas achegas das organizacións non gubernamentais especializadas e que se preguntan por esa demora, unha demora que implica a erosión grave de dereitos para as persoas, por exemplo, como son o reagrupamento familiar, a eliminación da discrecionalidade dos funcionarios
nas embaixadas e consulados, que iso é importante porque é a que afecta o artigo 38 desa lei, onde se fala da facultatividade de poderán, e, lóxicamente, estáse producindo que as embaixadas e os consulados non sean os espazos onde se solicite o asilo. E iso, se aí se pudera facer esa demanda, facilitaríase, lóxicamente, o traballo ordenado para que esas persoas, unha vez que ven que efectivamente nese consulado, nesa embaixada, non se pode solicitar asilo, pois emprenden outra ruta que moitas veces está vinculadas coas mafias que fan precisamente o seu lucro económico coa desesperación destas persoas porque non poden acceder de forma ordenada a unha petición de asilo no espazo en que deberá realizarse. Ademais, poderíase regular, entre outros aspectos, algo fundamental que é o que dice AR, ¿no? O artigo 46 da Lei do Asilo, onde di expresamente: no marco da presente lei e nos termos en que se desenvolva regulamentariamente, terás en conta a situación específica das persoas solicitantes ou beneficiarias de protección internacional en situación de vulnerabilidade, tales como menores non acompañados, persoas con discapacidade, persoas de idade avanzada, mulleres embarazadas, familias monoparentais con menores de idade, persoas que padeceran torturas, violacións ou outras formas graves de violencia psicolóxica, física ou sexual e vítimas de trata de seres humanos. Nos entendemos que este punto, artigo 46.1, onde se apela a ese regulamento, ante estas persoas nunha situación de especial vulnerabilidade, exixen que, lóxicamente, se leve a cabo ese traballo de desenvolver a Lei 12/2009, do 30 de outubro, que regula o dereito de asilo á protección subsidiaria, precisamente aprobando ese regulamento para que non se cumpra, para precisamente favorecer o que se di no artigo 46.1, é dicir, que se dé a protección a ese colectivo, eses colectivos en situación de vulnerabilidade, para que o artigo 38 non supoña un impedimento para que as persoas podan solicitar asilo nas embaixadas e nos consulados e evitar precisamente as rutas da migración, as rutas do desplazamento forzado, que sabemos perfectamente que en países de tránsito onde se están quedando estas persoas ante o peche de fronteiras en que está hoxe mergullada Europa, e que moito nos tememos que despois do acontecido onte, a través do medo e a través do medo como ameaza, pois sexa aínda máis impermeable, non? Polo tanto, esa é a nosa demanda, esa é a demanda que realiza AGE, de que o Parlamento Galego inste o Goberno Galego a que requira ao Goberno Central a aprobación do regulamento de asilo, precisamente para favorecer unha chegada ordenada e favorecer que os dereitos humanos sexan o principio fundamental da acollida e do dereito de asilo, para que non teñamos eses números que nos relatábamos na iniciativa, onde o Estado español no 2014 só concedeu 384 solicitudes de asilo refugiado das máis de case 6.000 solicitudes que recibiu. Falamos de 6.000 solicitudes cando en países como Alemania se presentaron máis de 125.000 ou en Francia máis de 66.000. Polo tanto, nos entendemos que compre facer o que piden organizacións como CEAR, como ACNUR e outras, e polo tanto agardemos contar co apoio de todos os grupos desta comisión. Nada máis e moitas grazas.